Con máis dun cento de figuras de tamaño real repartidas alrededor da igrexa de Santa María do Campo, o Belén xigante de Viveiro ocupa uns 2000 metros cadrados de superficie. É, por tanto, o maior nacemento de toda Galicia. Xa todos os anos van cambiando o que é a composición do Belén. A verdad que este ano gustoume bastante. Sempre vai variando un pouquiño. Eu creo que este ano o Niño Jesús puxerono lá, do outro lado, cando solía estar por aquí pola entrada. O que cada vez medra máis é o detalle. Cada vez hai máis cantidade de cousas, sendo máis ou menos a mesma atmósfera, cada ano engaden máis e máis detalles, é impresionante, é un traballazo. Este ano cambiou porque, por exemplo, o pesebre, o que era pois, a Virxe María, o neno e todo eso, estaba aquí fora e agora está dentro pois, como dunha casiña, está como máis recollido. O Belén viveirense non é só un referente para a Mariña, senón tamén en todo o ámbito galego. Co fin de miralo, ata aquí veñen visitantes chegados dende todo o país. É a primeira vez que veño e isto encantoume e a verdad que está todo moi ben. Hoy pola tarde ainda se quedou unha tarde bastante boa e bueno, a disfrutar da Navidad e é o que nos toca. Eu vivo aquí ao lado e sempre cambia algo, sempre dá gusto ter isto aquí en Viveiro porque dá un aliciente máis a vir ver este bonito pueblo. Nos vimos desde Ribadeo, estamos a 60 e algo kilómetros e vimos todos os anos a velo. Merece a pena, cada ano ten un punto diferente. Está moi chulo, moi ben. Ademais da escena do nacemento, o Belén recrea a escala real un mercado de época. Cunha especial presenza dos mariñeiros ou das peixeiras, nel poderánse ver os oficios tradicionais durante todo o Nadal.